Bueno, boas tardes a todos e a todas. Comezamos entonces o pleno ordinario do mes de setembro, case que en orden de día, que é, a primeiro é a aprobación se procede das dúas actas de sesións anteriores, que está do 21 de xullo de 2022 e do 11 de agosto do 2022. Alguna cuestión? Alguna... A nosa parte está ben. Nada. Por unanimidade. Aprobadas por unanimidade, non hai ninguén. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede do ditamen previa á aprobación definitiva do orzamento do ano 2022. Bueno, ten aquí o ditamen na Secretaría, como ben sabedes, foi outro día a comisión. Isto foi aprobado inicialmente o 11 de agosto, estuvo publicado, se acabou o plazo, de que é un trámite máis que nada documento técnico que hai que traer para a aprobación definitiva do orzamento. Está aí o ditamen que... Sí, como vedes, hai unha pequena rata no título do ditamen que Vai para Vila Santar. claro, procede a corrixir, non mo guardou o programa cando estaba a dar de modificar cosas que pasan. Como vedes, é un mero acto de trámite e procedería a aprobar definitivamente, se ustedes saben, e remitilo ao Ministerio e á Comunidade Autónoma, así como publicar os resúmenes tanto no BOP como a miña intención é publicarlo íntegramente por menos partida a partida de ingresos e gastos no portal de transparencia do Concello. Bueno, alguna cuestión sobre este apartado? Pois a parte non, trámite de algo. Non, é un trámite rutinario. Puxose ao público, non hubo reclamacións. Ben, votos a favor entonces deste punto. Unanimidade. O seguinte punto é, dentro da parte resolutoria, a aprobación se procede ao dictamen sobre o acordo da Delegación de Funcións do Concello da Baña en favor da Consellería de Medio Rural, Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia para a execución das obras denominadas Camiño da Lagoa e outro en réxime de cooperación ao ver do Plan de Infraestructura Rural 2022. Estou pensando que era o seguinte punto. Vamos a ver, este é un proxecto que se enviou dentro desas valoracións que fixemos moitas veces que estaban en mal estado por desperfectos ocasionados incluso polos madereiros. Cando teñamos unha valoración, mandamos aqueles que consideramos que bueno, dentro do apartado ese do diñeiro que nos daban, que son 44.928, 98,20. Entonces mandouse para lá, teño un informe favorable, solicitaronnos unhas autorizacións que é a declaración responsable en Aguas de Galicia, máis a autorización de patrimonio que xa están, e agora pedíanos aí pois tomar testemunha dos compromisos de a posta a disposición libres de cargas e gravámenos todos os terrenos necesarios para a normal execución das obras, así como os correspondientes permisos e autorizacións legalmente exigidos para levar a cabo as obras, renuncia expresa de arreter a chega desa corporación calquer tipo de tributo con motivo das obras de referencia, asumir unha vez recepcionadas as obras provisionalmente a previa comunicación do órgano da Comunidade Autónoma, Dirección Xeral de Desenvolvemento Rural, a explotación, mantenimento e conservación das mesmas. Cuarto, acreditar a persona designada para a sinatura do convenio de colaboración que está debidamente facultada para este acto. 5. Manifestación expresa de que a obra non se someterá a modificacións importantes nos 5 anos seguintes a súa entrega que poden afectar a naturaleza, a condición de execución e o cambio do régimen da propiedade da infraestructura. 6. O Concello asumirá todas as cantas responsabilidades dimanen das posibles irregularidades ou ilegalidades que se producen no cumprimento do compromiso adquirido solo polo dito Concello. E 7. O Concello, sin prexuízo dos demais requisitos exigidos pola normativa que regula a contratación administrativa, deberá acreditar a efectiva disponibilidade dos terrenos e a adecuación das obras á normativa urbanística, así como no seu caso achegar copia dos permisos e autorizacións sectoriais, que é o que me refería antes, que é tanto de patrimonio como de Agua de Galicia, necesarios para a execución na totalidade da obra. Bueno, son 44.998,22. Dentro do que viñeron inspeccionados, todo desde punta a punta, o Camiño da Lagoa, vai desde a carretera de Zampousa hasta a carretera que vai da Carballeira para a Baña,
e depois está o ramal que vai todo hacia Corneira, que o kilómetro é 100 metros, un kilómetro en Zaborra, e depois hai un tramo que tamén está moi mal deteriorado, que é ali en San Mamés desde a iglesia hasta a carretera que vai para Bucheín, que se vai un aglomerado en Cante porque estaba todo desigual e teñen que igualar todo o pavimento e depois botase aglomerado en Cante. Esta é unha obra que contrata directamente a Consellería. Alguna cuestión sobre esta obra? Ben, comentar que nos hubiera gustado que antes de traerlo aquí, pois, cando tuveron a nova de levar adiante este proxecto, pois nos hubieran xuntado nunha reunión e nos hubieran comentado, oye, pois, vaise facer isto, que pudiéramos aportar ideas de que camiños pois, considerábamos que estaban ben a arreglarse. Vemos que, como sempre, pasan o rodete da maioría. Nós vamos a votar a favor, todo o que sea beneficioso para o Concello da Baña e para os veciños da Baña, dende logo que vamos a apoiar, pero insistimos en que non son as formas de facer as cousas. Eu creo que deberían de contar coa oposición para todo este tipo de proxectos e así o manifestamos. Non é que non mandara, nós mandamos unha relación deles á Consellería, unha vez que inspeccionan dentro da cuantía que eles conceden, é onde viron ese camiño que está mal, non tanto indo da lagoa propio, senón como que vai hacia as terrazas, porque por cando empeza o inverno eso é intransitable. E a máis esa parte, por o estado da Cachopiña, o estado de Santa Mariña, están, hubo varios que se valoraron, están valorados, que poden irse a continuación para un outro proxecto que les consideran oportuna que se pode adaptar. Hai moitos máis que podemos meter, pero bueno, demos 5 ou 6 onde eles pois dentro do que colle dentro para esta cantidad que eles dan. Votos a favor, entonces, a favor da aprobación do dictamen e do acordo da delegación de funcións do Concello da Baña a favor da Consellería de Medio Rural na execución das obras denominadas Camiño da Lagoa e outro, en réxime de cooperación ao beiro do Plan de Infraestructura Rural 2022. Votos a favor, entonces. E pasamos ao seguinte punto, que é a aprobación se procede do dictamen sobre a composición e régimen das comisións informativas. Bueno, aquí dou paso a... Bueno, primeiro, antes de nada, hai un escrito presentado por... Sí, hai un punto do día despois disso. Ben. Como sabedes, bueno, na propia orde do día, na parte de control, temos a dación de contas do Instituto da Lei e tamén a dación de contas do decreto de toma de consideración da modificación dos integrantes do Grupo Político Socialista no Concello da Baña, non? Por abandono da concelleira dona Mónica González Blanco do Grupo Socialista para pasar a ser concelleira non adscrita. O procedimento correspondente é a comunicación por parte do concelleiro, neste caso concelleira de turno, da súa decisión. O alcalde, como presidente da corporación e do pleno, toma razón deso e notifica aos diferentes interesados, neste caso a propia concelleira e o grupo anterior a que pertencía anteriormente, esa decisión. Así se procedeu e posteriormente hai que dar de conta dese decreto neste pleno, en unidade de acto que vamos a facer agora, ¿no? Entonces, antepoñendo isto un pouquiño á orde do día, simplemente este dictame ven a aplicar a doutrina constitucional do Tribunal Constitucional, onde di que os concelleiros, para garantir os dereitos do artigo 23 da Constitución de participación nos asuntos públicos, teñen dereito, unha vez que se declaran como non adscritos, a seguir participando nas comisións informativas, sempre e cando se garantea a proporcionalidade da composición do pleno, dos grupos políticos. Nese sentido, o equipo de goberno elevou proposta de dictame á Comisión Informativa de Asuntos ao Pleno e a Comisión Informativa de Asuntos ao Pleno dictaminou o dictame que se leva aquí a este pleno e nada máis. Bueno, o dictamen que, como deixamos na Comisión Informativa, queda reestructurada
da forma siguiente, es decir, que donde antes había 2 por el Grupo Socialista, pasa ahora para non adscritos, entonces ahora a composición queda 2 Partido Popular, un Partido Socialista, outro César, o Grupo de Compromiso, e outra, o Grupo de non adscritos. A partir de agora son unha convocatoria para todas as comisións informativas do asunto do Pleno e a Comisión de Contas. Alguna cuestión sobre... Sí, parecenos correcto. Estamos de acordo en compartir, digamos, que esa praza que tiñamos ca compañera Mónica para que teña acceso a todas as comisións, tanto informativas como Comisión de Contas. Creemos que é necesario para que poda, bueno, pues, ter documentación, poder valorar as vísperas dos plenos, e non temos ningún inconveniente, ao contrario. Bien, aquí aplicouse o que antes comentaba o secretario, doutrina de jurisprudencia e doutrina do que realmente agora pues, forma parte do que era o pasado non escritos, formar parte como partícipes nas comisións legalmente compostas nesta legislatura, e que son asuntos do Pleno, con o Consello de Comisión de Contas e nada máis. Non sei tanto, por lo tanto, darle a súa envida ao grupo non escrito e pasamos á aprobación do dictamen este entonces sobre a composición en régimen das comisións informativas. Votos a favor, entonces? Bien. Pasamos á parte de control, de acción de contas do decreto de alcaldía, que se vos dou conocimiento. De acción tamén das contas do decreto de toma de consideración da modificación dos integrantes do Grupo Político Socialista no Concello da Baña por abandono da concellera, que pasa a considerarse como non escrito, que comentábamos antes. E agora pasamos ao apartado de robos e preguntas. Ben, comentar que coa documentación do Pleno non se nos entregaron as actas das comisións de goberno. Non sei se non se realizaron actas nestes 2 meses ou Están se... pendientes de... Si seguimos... Vale. Recordarlles que iso impide a nosa labor de fiscalización e control bueno, pues de todo o que se establece, se acorda nas comisións de goberno. Solicitamos con maior brevedade que se nos pasen eses documentos. Está pendiente porque en agosto non hubo ahora en septiembre, pero non redactar porque o traballo co tema da línea de alta tensión que as alegacións o traballo que ahora se ven xa desde onte, pois que na Secretaría a tope. Se eu non discuto que teña traballo, sei no que temos traballo en Secretaría, pero esta circunstancia nos impídenos saber en tempo, en formas, pois o que pues, nos garantiza a lei que temos dereito a saber. Entonces, xa o comentei máis veces, se non se pode redactar acta por tal, pois os acordos que se chegan con comentárnoslos ou con pasarnos tamén non é suficiente, non ten por que ser acta en sí, pero necesitamos saber os acordos que aí se toman. Ben, nos últimos plenos solicitamos copia de distinta documentación que a día de hoxe ainda non nos foi entregada, e máis, o pasado 29 de xulio, fai 2 meses, entregamos por registro unha petición en donde solicitamos que nos dera data e hora para poder acudir á Secretaría a revisar, entre outras cousas, a copia do informe de servicios sociais que justifica a entrega dos paquetes repartidos no Nadal, así como a lista das persoas que o recibiron, o convenio coa Asociación da Filloa da Pedra, os gastos asumidos polo Concello na festa da Filloa do 2022, os gastos asumidos polo Concello na festa do Entroido, e a evaluación dos camiños desfeitos polas empresas madeireiras. Parece que moito falaban da transparencia, pero ou non hai interés en facilitarnos esa documentación ou non hai interés en que veñamos ao Concello a revisala. Ten pensado darnos unha data para poder revisar esa documentación que levamos pedida durante varios meses? Podo dicir unha cousa, perdón. No, nese mesmo pleno dixeches que non se ibas pasar polo meu despacho para que te dara información sobre o do Entroido da festa da Filloa en minutos. O alcalde, a mitades do pleno, díxome que el iba a darme unha data, que a solicitara por Pero escrito. dixeches que ibas a pasar por ali, ou dixenche que encantada, que viñeras por ali o próximo lunes. Despois o alcalde, a autoridade, foi a que dixo no pleno que lle solicitara a él, además foi así, personalmente, unha data para poder facer a visita. Soliciteino por escrito, esperando poder ver toda esta documentación. 2 meses despois, seguimos esperando. Vai nos facilitar a documentación, vai nos facilitar un día. Escoitas porque
faz as preguntas 2, 3, e incluso, digo máis, ainda mandas un escrito ao Valedora do Pobo que se lle dou traslado puntualmente e contestación de todos os temas que traes. Incluso che di a Valedora do Pobo unha cousa que ti, se o leixes... Non, a mí non me chegou de momento contestación de nada. Nin da que lle solicitei a vostede fai 2 meses, nin da Valedora. A Valedora do Pobo pon un requisito de que, debido á Lei de Protección de Datos, que está ben o traballo que fixo a traballadora social. Por tanto, fala que a traballadora social no tema deso, fixemos o que che dixo Lorena, e no tema da valoración das parcelas e dos camiños que tal, cando pases por aí, ves a valoración que se fixo, que moito deles, algún deles, vai agora en este plan de infraestructuras rurais. Pero vai a contestación exhaustiva e detallada a todo iso que acabas de preguntar. A Valedora do Pobo é o que che contestamos outra vez. A ver se vale algunha vez o que contestamos, non o que queres tío, mellor, claro. Cando podo entonces pasar a revisar isto? A ver, eso xa te dixeron outra vez, é dicir, os gastos de outra vez vostede díxome que lle pediría cita un día. Paso mañán pola mañán, o día seguinte non estaba. Eu fixen o que dixo, solicitei por escrito. A valoración, eu das valoracións teñes arriba, é dicir, podes ver, cando queiras. Dígame, cando podo ir a revisar esta documentación concreta. O día que pasas por aquí é un señor xa valoración, e o resto de outro fala que se tens que pedir a traballador social, que non che vai dar datos ni nombres, xa sabes. Volvo a decir, que día podo vir a ver esta documentación. Eu non vou vir un día a mirar unha cousa, outro día vir mirar outra, que este, que non este. Entón, deme unha data para poder ver en concreto isto que lle solicitei xa por escrito. Entón, pídolle que me diga o día 3, o día 2, ás 12 da mañán, ten que non vale que fagas outra pregunta, volvas á Valedora do Pobo, volvas a hacer outra pregunta, nós contestamos, estou che dicindo na contestación, vaiche detalladamente a Valedora do Pobo, que che dará traslado. Pois a fui a semana pasada, Cando podo pasar a revisar esta documentación? Pola valoración dos camiños cando queiras. Pola miña parte, que esteo aquí. E o resto pola miña do entroido tamén, cando queiras. Claro, estou dicindo. Pois vamos por partes entonces. Pero que xa te dixen isto mesmo, dixen outra vez. Copia do informe de servicios sociais, teño que falar ca traballadora. Cando fago visita coa traballadora? Hombre, terás que pedirlle cita a ela, non? Ben. Hombre. Vamos aclarándonos. Convenio de asociación da Filloa da Pedra. Cando podo pasar a revisar? O convenio ainda non se fixo porque estábamos pendentes do tema da aprobación. Xa xo dixemos, creo que é 4 meses. Iso dixeronme fai 4 meses. Cando se aprobou o orzamento, José Antonio? Cando se aprobou o orzamento? Non se aprobou agora o orzamento? Pero, vamos a ver, entón non había un convenio feito. Fixeron os pagos e agora vai facer un convenio despois. Non é que se fixeron. A todo pasado. Escoita, había que para facer o convenio tiñamos que ter o orzamento aprobado. Primeiro faz o gasto e despois faz un convenio. Non, que non tiñan que facer o convenio. É o que está dicindo vostede. Xa xo dixo o secretario, ademais. Primeiro faz un gasto e despois un convenio. Xa xo dixo o secretario. Está ben. Encide no que queiras. Eu creo que está contestada... Gastos asumido polo Concello na festa do Entroido. Entendes? Cando queiras. Perfecto. O mesmo que van... E as valoracións dos camiños, calquer día tamén. Que usted por aí enseños. Ben, avanzamos entón. Perfecto. Siguiente. Na obra de pavimentación do barro a Marcelle son numerosos os tramos asfaltados que non están incluídos no proxecto do POS de dita obra. Solicitamos por segunda vez, xa que xa fixemos por escrito, copia dos informes do director de obra que justifiquen as melloras realizadas e as valoracións de ditos aumentos. Teñen pensado facilitarlo? Non, teño pensado que ainda non mandaron nada. Ainda non están feitas valoracións? Escoita. Te fai a pregunta? Acabo de facer. A ver, a partir de agora, e digo-cho con todo respeto, fai a pregunta, pero non quere facer ti a resposta. Se fala a pregunta, non respondemos. Se non quere facer a pregunta, fala a pregunta e contestamos por escrito. E contestaremos por escrito porque nos ainda non certificaron a segunda certificación, ainda non chegou nin para a tarde de recepción, nin para nada. Por lo tanto, cando entreguen todo eso, daremos facilidades. Pero para facer as obras a maiores, non se fixo un informe de necesidade ou algo? O informe de necesidade ten que mandar o director de obra. Non o temos aquí. Estou dicindo que non temos nin a recepción nin a última certificación. Ben. Na obra do abastecemento de agua de Arzón non se respetou tampouco o proxecto, facendo distintas ampliacións. Solicitamos tamén copia da documentación cabal os cambios que se fixeron, así como as valoracións dos distintos aumentos. O mesmo te digo. Ya non está ni certificada agora. Ben,
No anexo da acta anterior do pleno contestan que a cancelación da Urban Class Session foi por falla de participación. Tamén nos informan do número de participantes no campamento juvenil, 15. Vemos que non se cubriron todas as plazas e que varios rapaces non eran residentes no concello. Parece que tiñamos razón cando no anterior pleno dixemos... Perdón? Sí que se cubriron todas as plazas. Deronnos 19 plazas. En esas 19 plazas iban incluídas os menores e o monitorado. Vale, incluíron os monitores nesas plazas. Incluía os asunta. A xunta, dentro desas plazas, incluía o personal e os rapaces. Por cada, non sei se sabes, por cada 10 nenos ten que haber un monitor. Había 15, neste caso había 2 e un de apoio. Ademais, houve unha situación particular na que houve que engadir un monitor a maiores e foron 15 menores e 4 monitores. Vale, porque o cartel que colgaban entonces estaba un pouco... daba opción a engaño, porque poñía que había máis das 15 plazas, creo que eran 18 ou 19. E que había 19 plazas. Daba a impresión que eran para os nenos esas plazas. Pues non. Explícame o que me refero, porque poñía 19 plazas para o campamento, non sei se non recordo, non lembro se eran 18, 19 ou 20. Sí, non, pero bueno, poñía o total de plazas para os rapaces, tal e cual, por eso daba a porque en principio o ideal sería que só foran 2 monitores, pero por estas casuísticas que che comento, tuvemos que ampliar. Ben. O día 30 de agosto presentamos un escrito para garantir o alumnado do CPI de San Vicente a posta en marcha do servicio de conciliación a baña madruga, xa que a poucos días de comenzar o novo curso escolar a veciñanza non tiña conocemento se o Concello ia organizar o servicio de madrugadores. Escasos días antes de comenzar as clases anuncian nas redes o servicio de conciliación, mentras nós seguíamos esperando por unha resposta ao noso escrito. Mais vale tarde que nunca, alegrámonos que continúe esa iniciativa que habíamos postonos en marcha. Para contratar este servicio é necesaria a realización dun expediente de contratación, isto é, un informe de necesidade, o correspondente de retención de crédito, presentación de ofertas, etc. Se non se fai dito proceso, pois vostedes denominábano vedazo. Como se seleccionou a empresa que está a realizar o servicio? Primeiro, as familias sí que sabían que iba a facerse o servicio, porque cando se fixo a inscripción, o período de matriculación no centro, no CPI, antes de rematar o curso, indicaba que había servicio de madrugadores. Entonces as familias eran conocedoras de que seguía habendo este servicio. Ben, pode comentar o secretario que se está facendo unha licitación para meter madrugadores nesa licitación, e ora estáse levando a cabo por unha empresa que é a mesma que acabou o ano pasado o curso, mentres non se sale a empresa de licitación. Entón, douselle o comenzo a unha empresa así porque se decidiu, quen decidiu darlle a esa empresa? Porque se lle dá esa empresa non há? Para que continuara co servicio, xa conocía os menores, conocía como era o servicio, por un mes decidimos... Por un mes non pasa nada. Non, aquí non pasa nada, collemos varias ofertas, esa era máis vantaxosa, conocía o servicio, conocía os menores... Teñen varias ofertas dese servicio? Sí. Fixeron un expediente de contratación? Sí, es que pasa a ver o cando queras tamén. Pasa aí entón tamén. Fai uns días o Concello enviou un escrito a veciñanza anunciando o reparto de composteiros. Alégranos que continúen nesa liña que establecemos nós cando repartimos composteiros con custe cero para os veciños e tamén para o Concello. Supoñemos que esta iniciativa é a través de algún tipo de subvención. Poden explicarnos como se levou a cabo? Sí, eso vai dentro dunha subvención que se pediu a Consellería de Medio Ambiente. Vai un apartado, agora mesmo así de memoria porque iso que non va a ver a DL, pero vai un proceso de formación, a petición por parte daqueles que solicitan un composteiro, o da biotrituradora, a outra línea, se podes, cando queres, pode ver o expediente e a resolución do que veu a concesión da subvención. Esa convención ten un coste para o Concello? Quer dicir, é 80-20, 70-30? Ten unha parte. Falo moi de memoria, pero creo que sí que ten unha parte que son gastos para o Concello. Vale, entonces a posta en marcha... É que a cuantía non me acordo, pero está dentro da subvención que nos dou o Consellería de Medio Ambiente. Sí. Normalmente as da Xunta xa sabes que... Teño un porcentaje 80-20 ou... Preguntaba se tiña un porcentaje para saber o coste que supuso estes composteiros ao Concello. Son dúas liñas de actuación, distintas, para
Unha é formación, composteiros e composteiros. outra é para o colector outros, digamos, ¿no? O contenedor outros, Sí. para minorar a cantidad de residuos que van no verde, digamos, no contenedor de toda a vida, complementar un contenedor de residuos biodegradables, digamos, ¿no? Para grandes productores de residuos. Ben, non sabe dicirme o costo que supuso para o Concello, non? Está nos decretos que se enviou. Aquí están os decretos, se o de memoria non sei dicir así, para non dicirte unha cifra... Pasaría a revisar o expediente para saber o coste que supuso o tema dos composteiros. Está o tema da compra de biotrituradora, ou hai que comprarla, porque se sabedes que a partir de agora o da rama non se pode podar a tirar, é dicir, hai que destruir para pasar aos composteiros ou a nova normativa. O mesmo que a implantación do que vai ser próximamente o tema do contenedor marrón. Fixeron charlas informativas que anunciaron para o pasado día 24 e 23 deste mes? Pues está a DL con eso, que se llaman charlas informativas, e incluso o tema do composteiro. E agora mesmo estaban con ese tema. Estes días, cando vemos nas charlas da línea por outro lado, non sei agora decir, pero eso contesto próximamente. Porque estaban anunciados po día 23 e 24 as entregas dos composteiros e unhas charlas informativas. A entrega creo que ainda non entregaron porque están ainda solicitando, entonces queríamos saber cantos había para antes de entregar. Ainda están, entón se viñeron a solicitar, entonces pero compróbase perfectamente. Ben, a ver, as charlas tenes que facer porque é unha parte... No, que estaban anunciadas po día 23 e día 24, creo que non se fixeron. Por eso preguntaba. Non sei se a ver, igual as aplazaron. Eu creo que se aplazou para este sábado. Porque ten que falar Lola. Unier non se puso en ningún lado que se aplazaban. Había numerosos Sí, vecinos que en estaban... contacto con todos. Habrá que chamar a xente que vai vir a charla, que non a charla a ver. Que estaban apuntados. Sí. Que estaban apuntados. Chamolle a todos. Pero bueno, non sei agora eu dicir, pero creo que vai por ese camiño porque o tema do obradoiro de emprego estiveron tamén enredados, entonces creo que era por esa vía. E saben que número de xente ten solicitado os composteiros? Ainda había bastantes, Ainda había bastantes. Ben. Sobre o documento que entregaron por aí, decir que é unha vergoña que este goberno teña unha Concellería de Normalización Lingüística e o escrito conteña varias faltas de ortografía. Pero bueno, así son as cousas. Din, pero despois non se fai. No escrito din, vaise dar prioridade a aquelas vivendas que non estean localizadas preto da ruta de recollida do contenedor marrón. De nova improvisación, din, pero non fan. Como saben os veciños cales son as vivendas que non quedan na ruta do contenedor marrón? Porque na carta que mandaron as casas, con eso... Vale, pero se mandouse unha información detallada a todas as vivendas. Para que? Para que a xente sepe a que teñerse. Entón, o tema dos composteiros ven por aí. É dicir, en aquelas casas, en aqueles núcleos onde estaban un pouco máis separados, non vai haber a recollida do contenedor marrón diaria, quero decir, semanal, por poñer a cousa, vai ir máis agrupado, os contenedores marrón van ir máis agrupados, empezarán nos núcleos de máis consistencia para recoller o contenedor marrón. De aí que os composteiros van para eses sitios onde están moito máis aislados. Claro, pero nesa nota temos que imaginarnos por onde vai a ruta, porque di a ruta de recollida do contenedor marrón. A ruta ainda non... Como os veciños pensamos, pois a miña casa pasa pola ruta ou non pasa pola ruta, solicito ou non solicito? Ainda non se implantou a ruta. Xa, pero vostedes o que pon no escrito é eso. Estean localizadas preto da ruta de recollida do contenedor marrón. É unha pura interpretación túa. Simplemente. Non, eu digo que o escrito pon así. E se queres solicitar o contenedor... O medio vaso cheo ou vacío. É o único que podes interpretar. Alcalde, a ver. Vostede no papel pon na nota, vaise dar prioridade a aquelas vivendas que non estén localizados pretos da ruta de recollida do contenedor marrón. Como saben os veciños, como sei eu, cando vin o papel, si eu vou ter prioridade ou non? Porque vostede di os da ruta de recollida, e non sabemos cal é a ruta. Non sabes cal é a ruta? Nin eu, nin nadie. Nin a plantamos. Correcto, pois entón, vamos a entender a interpretación que ti pode facer, como a que podo facer eu, é que a ruta que se implanta do contenedor marrón vai ser a que vai estar nos núcleos máis consistentes. Vale. E os que están as viviendas máis aisladas e os núcleos máis aislados, onde hai 2 ou 3, non van a ir a recoller. Ese é sentido común e sentidillo, nada máis. Se ti queres interpretar de outra maneira... Non cabe interpretación, digo ben claro. O que non se sabe cal é a ruta. Entón, igual aclarando eso,
pois había máis veciños que se apuntaban. Si só falamos outro día na comunidade, a ver, temos que establecer unha norma como emprender o tema da recollida do cutelo do marrón. Non está na mancomunidade o noso, que debía estar na nosa mancomunidade agora, é pedir como dixamos outro día, pero se non temos que establecer contacto cos outros concellos, véase Santa Comba, véase a Valdedouro, véase a Negreira, véase a Baña, para coordinar a mesma empresa porque salga moito máis económico. Non é fácil colocar os contenedores marróns. É fácil colocar porque vai ser normativa. É dicir, pero é como se me diste a min que tamén non é fácil falar por teléfono no coche. Falas, e se che colle tráfico, xa sabes o que che toca. Eso é fácil. Que a nos, pleno tras pleno, nos decían por que non colocades os contenedores marróns? E nos decíamos, porque hai que buscar financiación. Os contenedores marróns agora mesmo, se os pides, costan cartos. A nos, de momento, non nos costou cartos, están aí apilados. Pero é normativa que hai que implantalo, por moito que vos non querad, que ti xa os querías destruir. Queimalos ou tiralos, porque xa lle sacaron hasta as rodas, así como ese que digo todo. É dicir, que non sei onde van as rodas. É dicir, deses contenedores as rodas non aparecen agora. Agora están fora. Entonces, todos os barrios parece que están cosos agora todos. Entón, hai que buscar financiación e un sistema para colocalos. Hai que implantar a normativa europea que implantará, que é para o ano que ven, e temos que empezar a facer o que nos manda a norma, a lei Europa. Perfecto. Sí ou sí. Cando estábamos nós, corrían prisa a colocalos. Ahora levan 9 meses e aí sí. Daquela tamén se podían colocar, claro que sí, pero podía ser para composteros, pois fixeron outros. Santa Coma, e entón xa está recollendo no casco, por exemplo, Santa Coma. De aí que a empresa que vai en Santa Coma, o outro día como falamos, vamos a falar Negreira, Valdedouro e a Baña, para, se compensa, facer a mesma recollida. Antes corría prisa, ahora van 9 meses e non hai tanta prisa. Vemos que ao final tiñamos razón, que non era simplemente colocalos, sino que hai que buscar que nos leve e quen gestione os residuos. Cousa que non é fácil económicamente para un concello como o noso. Iso que tratamos de explicar nós no noso breve mandato, é que vostede tanto decía colocadeos. Colocadeos? Pero valías para colocalos para moitas cousas. Non nos sacache dali da pila, ali amontonados quedaron. Ahora levan 9 meses e siguen igual. Decir, ali. No, algúns dali xa reduciron, eso non vai nos contar. Non escucha que vai nos contar, porque é que non te fijas siquiera pasas por ali. Xa están colocados en algún sitio, que nos recolle? No. Leváronlo como composteiros, que tamén vale. Pero non son composteiros. Esos contenedores veñen por unha subvención para unha cousa concreta. Non se poden destinar para outra cousa. Estáme dicindo que os están destinando para outra cousa, que os está vostede regalando. Non estou regalando nada. Non regala nada, igual que os composteros non se regalan. Faise a actuación como é. Eses cando viñeron, xa viñeron no ano 2019. O 2019, que era xa para implantalos e colocalos. Por qué? Porque estábamos adiantando o que iba a vir despois. É certo que volveu a pandemia, retrasouse, senón xa estaría implantada esa situación. Eso foi o que che dixemos. O que pasa é que ti entendes o contrario. Está clarísimo. No mes de febreiro preguntamos pola integración do Concello da Baña no sistema de fichaxe do persoal municipal que ofrecía a Diputación. A súa contestación foi que aínda non, que se ia proceder en breve. Como saben, dende o 12 de maio do 19 é obrigatorio ter un rexistro de control horario do persoal e preservalo durante os seguintes 4 anos. Van 7 meses desde esa pregunta, supoñemos que terían tempo máis que suficiente para incluírse no sistema. Están incluídos en dito sistema? Están fichando o mesmo que fichaban antes. O mesmo. O sea que non se incluíron no sistema. O mesmo sistema que estaba. E teñen registro da hora de entrada e de salida. Teñen a hora de entrada e de salida. E con unha particularidade, que incluso os traballadores que son da brigada teñen unha folla, firman a entrada e a hora ali manualmente, porque non van vir aquí a fichar e ir outra vez para arriba. Vale, solicitamos poder ver os registros dos 2 últimos meses, de agosto e de setembro. Pasarei o luns cando pase a revisar toda a documentación. Ben, teñen vostedes contentas a varias familias que solicitaron a incorporación dos seus fillos no PAI. Parece ser que incluso acudiron algúns a outros órganos externos por as posibles negligencias no proceso de adjudicación de plazas. Erros de valoracións, usuarios excluídos nunha primeira fase son admitidos fronte a outros que quedan fora, primeiros na lista da garda que pasan a ser últimos, en fin, un auténtico caos. Poderían explicarnos que pasou neste proceso? A ver, eu explicoche tranquilamente. A que máis te pode explicar é que non está presente na valoración e na otorgación. Que aí, anónimo total, é todas as familias que solicitaron, cumpriron os requisitos, valoráronse,
algunhas inicialmente primeiro debido a que quedaron excluídas por non cumplir o requisito establecido, que é que os rapaces non tiñan os 3 meses, non cumpliron os 3 meses, fixaron alegación, unha vez que fixaron alegación e aqueles que xa cumpliron os días que foron admitiuselle, fixo a valoración completa e dai distribuíuse todo o que era polos méritos que estaban no pliego. É dicir, ningún de aquí dos concelleros participamos. Son técnicos, e estaba presente o secretario. E é con total transparencia, que pode ser dicir todo poden alegar e poden completar. O da exclusión veo solamente por non cumprir o requisito ese. Creo que era o 7A ou 5A, non me acordo. Viñan os decretos do anterior pleno, todo E viñan todos os informes pertinentes, Ben. Ademais, moitos que pasaron de número 1 a número 5, polo que nos comentaba a educadora familiar, foi por falta de documentación que entregaron unha primeira instancia que se lle solicitou que as propias familias entregaron despois. Por eso teñen unha baremación distinta, por eso se move unha lista. Moi ben. En canto ao personal de apoio do PAI, queremos preguntar que sucede coa traballadora que figura como primeira na bolsa de emprego. Ao comenzar o curso escolar, foi excluída da contratación, correndo a quenda e contratándose a seguinte da lista. Poderían explicar que aconteceu neste proceso? Ese proceso... Tamén está en informe, non? Hai un informe feito, un informe de Que non secretaría. estaba no anterior... Eu, o que te podo dicir é se a reforma laboral vigente de agora, dentro aquela que está nas bolsas de contratación, dentro dos 18 meses, nos 18 primeiros meses, non pode ter máis de 12 meses contratada, senón pasaría a fija. Dei que hai un informe, creo que é así, non, secretario? Más ou menos, Un detalle máis aquí a... Sí, Non é nun período de 18, non cumpliu 24. O que di os outros traballadores coa reforma en redacción actual que ven dada na reforma laboral, pero xa anteriormente este sistema polo tipo de contrato que é o desta traballadora e xa é así, non vamos a dar máis datos por ser isto un pleno e estar aberto a todo o mundo. Ese tipo, si se contrata por un período determinado superior a uns meses concretos, pasaría a considerarse dúas situacións xurídicas concretas. Unha sería nulo de pleno dereito, porque así o di a propia normativa de personal, e, en segundo lugar, tamén pasaría a ter a capacidade de ser declarada como traballadora laboral indefinida non fixa, co que estaríamos creando un dos problemas que temos agora herdados de moitos anos atrás, vengo a conocer desde da vosa etapa no goberno, e que en principio estarase solventando dentro duns meses en cuestión do personal laboral temporal indefinido non fixo, con características de ser indefinido non fixo, no proceso de estabilización. Entón, para evitar maiores situacións antixurídicas, o que se fai é aplicar a norma, ni máis ni menos. Pero desa maneira non se atenta coas bases da bolsa? Non. Porque ela é a primeira... creo que o artigo 15 do Real Decreto di 18 meses nun período de 24. Non, período de 12. Además hai unha particularidade añadida. Depois hubo unha baixa por parte de... Unha baixa non, hubo unhas 7 días por parte daqui dunha traballadora que era por un tema familiar, chamouse a primeira, que era ela, porque hasta que cumplo os 12 meses, porque ela faltaba lle pouco. Ela inicialmente aceptou e os 2 días non quiso aceptar por culpa, como estaba de baixa por maternidade, era incompatible. Incompatible non lle... Bueno, eso xa non me... Bueno, estamos explicando detalladamente, creo que todo o proceso. Pero, vamos a ver, non é porque te diga eu. Hai un informe de secretaría, Hai un informe de secretaría. Ben, eu creo que bastante... Outra cousa é... A ver, a reforma laboral beneficia, pero en algúns casos tamén pasa estes casos. A mí tamén me sorprendiu, que a sorpresa non foi para ti só, foi para mí tamén, claro. Xa, o que pasa que dá impresión, non sei, jurídicamente non estou capacitado como para discutilo, non?
pero que para solucionar un problema créase outro, porque realmente, indo á bolsa de emprego, ele é a primeira na bolsa de emprego. Ela finalizou un contrato e cando a teñen que chamar, a primeira da bolsa de emprego é a primeira. Pero non é así. Estáse discriminando, non se está seguindo o que se plasmou na bolsa. No, pero non é así. Outra cosa que non se faga para non xenerar un problema maior. Pues, Antonio, se está incumplindo algo que vai nulo de pleno dereito, o mesmo lle pode pasar a esa como lle podía pasar a seguinte ou a seguinte que tamén estuvo facendo esa situación. O mesmo lle pode pasar a outros que pagan a asociación, é dicir, hai a norma, e a norma, isto é como os contratos agora, cando se facían os contratos de pelo, os contratos de patrocino, esa, tiñan que ser moi concretos, porque agora está a norma esa. Agora non vale facer por obra de servicios. Non é así. Se non me explico, dalle el toque. Ben. No, creo que xa está... No, está clarificado. Incluso con demasiada información para ser un acto público como este. Eu creo que tamén. Ben, outro punto. De novo preguntamos que está pasando co posto de capataz. O día 22 de marzo publican as bases para a conformación dunha bolsa de emprego temporal. Pasados 3 meses, o 28 de suño, fan a declaración de nulidade do proceso. A día de hoxe, 6 meses despois, ninguén sabe nada das bases para o posto de sustitución de capataz, o que, bueno, pues resalta unha ineficacia neste bipartido. A falla de persoal na brigada fai que estén desbordados de traballo e non se dé atendido o mantenimento das infraestructuras do Concello. O seto da entrada da capital estivo todo o verán nun estado lamentable, a pista deportiva de Troitosende coa alambrada colgando, as marquesiñas ao comento das clases sin limpiar, salvo aquelas que os veciños, cansos de esperar, decidironse por limpiar as eles. Que teñen pensado facer coa plaza de capataz? Para cando, de sustitución do capataz, para cando pensan convocar? A ver, eu creo que se che contestou xa 2 veces ao mesmo tema. É dicir, non houve nada anormal, e aquí tamén hai un informe. E creo que, ademais, me parece que é un acto público dicilo, pero é dicilo así. Era reincidente en algo que xa lle preguntaches ao secretario. Contestouche o secretario personalmente. Contestámosche no pleno xa por 2 veces. E volvemos a contestar dicindo que non houve nada. Hai un informe de secretaría do que pasou. Fíxose esa situación, non nos saca de ningún apuro, porque non era un apuro que están agora facendo a situación do capataz en funcións, están facendo. Outra cousa é que cumplir. Pero tamén, ao mellor, cando queiramos poñer o capataz, pois ao mellor se incorporas a outra persona. Non o sabemos. Vais seguir o procedimento, pero hai que facer todo eso. Pero creo que foi contestado varias veces por parte da Secretaría e por parte daqui da Alcaldía. Non sei que queres máis saber. Acabo de preguntar, que teñen pensado facer coa praza de capataz? Para cando pensan convocar? Eso é o que pregunto. Agora mesmo estou dicindo que temos... Se me contesta eso, o resto sobra. Creo que che contestaron xa varias veces, e sigo che contestando. Queremos seguir para diante, están sustituindo a plaza de capataz en función. Van a seguir co proceso para diante, acaba de decir. Para cando pensan convocar? Eso sabe o cara había que convocar. Eu creo que xa che contestaron. Non, é unha pregunta concreta. Para cando pensan convocar? Pois xa te diremos máis adiante. Pois dígame, dentro de 15 días, dun mes, de 2 meses, de 6... Igual, como a túa... Dígame algo, alcalde, por eso lle pregunto. O lunes cando pidas a cita co secretario... Estou falando co alcalde. A ver, perdón. As gracias do outro lado. A ti que chegue as cousas decimos 4 veces ou 5 veces. Para cando pensan convocar? Non sei agora mesmo, non che podo dar unha fecha aproximada. Eu digo xo claramente. Na redacción da pregunta, vostede fai alusión a unha deixadez, a falta a un problema de persoal, que non afecta nada isto, porque o persoal, se está dicindo o señor alcalde, está coberto. Entón a pregunta, creo que se debería formular de outra forma. Eu formulo como queiro. Non, xa sei. Non me vai decir vostede ahora... Xa sei, formula como quere, pero... E contestaste 5 veces. Claro, está mal formulada. E se vostede fai alusión a unha problemática que non existe por debido a ese problema, esa pregunta está mal formulada. A pregunta foi moi concreta. Era
que teñen pensado facer ca Praza do Capataz? E para cando pensan A convocar? contestación é máis concreta todavía. Perfecto. Foi contestada varias veces e tuveches contestación por parte da Secretaría da Alcaldía. A Varias contestación veces. foi non o sabe. No. Ti preguntaste dixo do vostede. tempo. Do tempo. Non o sabe. Do tempo. E vai quedar na acta. O mesmo te digo eu que a ignorancia túa é decir que todo iso que diciste de que non estaba limpo isto por isto é por unha persona. Hombre, non me veñes ahora a mí a plantarte salgueiros ahora aquí dicindo que por unha persona está todo iso sin facer. Vale. Na época gloriosa que viñeron eles Está todo sin facer por unha persona. Non estaba nada, estaba todo o mundo contento, estaba todo ben feito. Siguiente pregunta. Aquí. Perfecto. A principio do ano, vostede anunciou a mellora, unha serie de melloras no CPI de San Vicente, cambio de cubertas, cambio de ventás e distintos arranxos nas fachadas. Todo apuntaba que durante o verán se farían ditas obras. Pasou o verán e todo sigue igual. O único que se fixo foron esas pequenas obras de mantenimiento que lle corresponden ao Concello, que, por certo, foron realizadas nos primeiros días de setembro, o que supuso un problema para as traballadoras da limpieza que, mentras limpiaban, coincidían ca brigada que estaba facendo os seus traballos. E que decir no PAI, onde os traballos de pintura se realizaron prácticamente coas clases empezadas. En que quedou toda esa propaganda? Cando se vai arranxar o CPI? Hai un proxecto firme? A ver, de verdad que che dache noso escoitar outra vez e volveremos. Notase que a ignorancia túa ou o teu, bueno, descolocamento non te enteras de nada. E vou dicir porque non te enteras de nada, Dis, a labor de mantenimento do CPI dounos antes de acabar o curso, está aí a concelleira, e fomos realizar todas as tareas folla por folla escritas que nos dou a directora. Despois, cando empezou o curso, foronse completar outras que lle dixeron a maiores. E vou indo por partes, Sobre o tema das obras do PAI, do colexio do CPI. Ti non nos viches, nin te preocupaches. Pero podes preguntar á directora se é que estuveron os arquitectos da Xunta aí vendo as obras para redactar o proxecto e facer as obras correspondentes. Están, ainda mo dixeron a semana pasada nos Oves e hoxe amañán no colexio acabaron de confirmalo. E no tema do PAI, que te contesto tamén, a terceira é fixeron as labores de mantenimiento do PAI, estaban feitas, o que pasa que viñeron 2 días de chuvia susto cando empezaron aí e por non que poder pintar ca chuvia acabaronse a posteriori. Así foi, non houve ni máis ni menos, pero quer decir que as obras e as labores que se van a facer e as melloras que se van a facer no CPI estuveron os arquitectos xunta e vais a completar. Hai un proxecto firme. Bueno, ti empeza a casa polo tellado que si vas aí, é dicir, ti que queres que che diga? Que só teños aquí? Non. Eso é o que lle pregunto, se ten un proxecto firme. O problema é que ti, escoita, fai a pregunta e escoita, ten a labor de escoitar, que é o que che pasou durante todo ese tempo, non escoitaches a ninguén. E pasouche eso, porque parece que ti sabes, contestas, preguntas, dicir, se viñan a facer a labor do proxecto, porque deso vou che dicir, fan o proxecto, veñen os arquitectos, presentarán o proxecto, presentarán a educación e licitarán. Esa é a labor que lle compete a educación. O mismo que están facendo o proxecto da senda peatonal en Ceilán, desde o límite da Negreira para arriba, que fan o proxecto, presentarán para facer a obra. Porque primeiro habrá que facer o proxecto e depois faz a obra. Se queres empezar a catedral por arriba, empeza. Eu só lle preguntei se había un proxecto firme. Dígame si ou non. Respecto a esa pregunta, sinto dicir, vou estar mal formulada, porque vostede di que non se fixo nada cando non sabe, porque non fui nin ao colexio a preguntar, que os arquitectos e o persoal da Xunta foi a medir en xullo e en agosto, o tema das medicións e votar a principios de setembro. Por lo tanto, vou dicir que ten que preparar máis preguntas porque están mal formuladas. Iso que vostede comenta é unha falsedade. Se non, vai a falar algún día ca directora do colexio e ela explícalle perfectamente o que hai. Para facer ese proxecto, houve que ir a Consellería, houve que pedilo, vostede aquí afirmou que non conocía nin o xefe territorial, non sabía nin quen era. Vostede afirmou aquí no pleno. Entón, dixe traballar que farase cando se poda facer e o gallá que se faga canto antes. Señor alcalde, pregunto outra vez a ver se me contesta despois de tanta letanía. Hai un proxecto? Teñen un proxecto? Teñen un proxecto? Está contestado. Sí ou non? Está contestado. Sí ou non? Siguiente pregunta. Pero, por favor, contésteme se ten un proxecto. Se entendes ben, José Antonio, se non queres entender nun punto. Ten un proxecto. Ten un proxecto, señor alcalde. Pero contésteme sí ou non, é fácil.
Silencio administrativo supónse que é un non. A ver, é que date Continúa. conta que eres la persona que ti tanche dicindo o que hai, entérate, preocúpate, fala con quen teñas que falar, dialoga. O que non queires é cerrarte en ti mismo, decir, se te están dicindo que non estuvo aí, estou lle dicindo un Contéstemo ejemplo. que pregunto, Escoita. O mesmo podelle preguntar á directora, que é que estuvo en contacto con os arquitectos e para todas as preocupacións e todas as incidencias que has ali, é o mesmo que che digo eu da por parte dai, porque ti, ao final, pensas que non se fai nada. Pero mire que fago as preguntas concisas, Sí, é hombre, dicir sí concisas. ou non, e non hai forma. Están co Non hai proxecto. Vale, entonces non o hai aínda. Están co Perfecto, proxecto, estuveron os contestado. técnicos en xullo, en Contestado. agosto, en setembro. Non hai proxecto firme, Ah, perfecto. Moi a pesar vosso. Moi a pesar vosso. Di o que queiras, te contesto o que queiras. Podo continuar. Ti fai o que queiras. Fai Verdad dos que non te meses- gusta que se arreglen as instalacións? Gústame. Non che Eso é gusta. o que vimos aquí, É que a non fixeches solicitar ni que unha se faga, gestión. que se Ni faga. unha gestión Venga, fixeches. continúa. Ni unha. A negligencia foi túa, ni unha. Ti amas o equipo que estaba. Sí. Por lo tanto, que todos os daños do Concello No, os daños non. nos últimos Digo, 2 ahora, anos. no, os daños Terá non. cara vostede. Pero si non conocía nin Indalecio, non conocías nin Indalecio. Porque o señor Nin Indalecio, que do seu partido, Sí, o máis nunca partido. nos quiso recibir, Buah. nunca. Buah, vamos. Escribínlle 2 cartas, mandélle varios correos electrónicos, Se non sabe nin incluso que planta sacamos quedaba. nota de Non se prensa. daba nin que planta sabe? quedaba. E nunca nos recibiu. Non Ahora sabes. sí. Cando veu usted, Bueno, veu sí. aquí facer a foto, ahora o colexio sigue como estaba. Bien. Como estaba fai Tú 10 anos, tranquilo. como estaba fai 6, fai Sí. 4 e fai 2. Sí, a ver, sí. Os proxectos empezan por Ben, algo. Primeiro proxecto efectivamente. e despois as obras. Vais a facer. Ben. Cando se faga... Perfecto, ali esperemos que se selfie, faga. fai ali o Esperemos selfie, que- Esperemos que se reconozcas despois. Esperemos que se faga. O antes Pseudo posible. publicación. Fai 2 meses, no pleno do mes de suño, preguntamos pola limpeza dos contenedores do lixo. A súa resposta, no pleno, foi que se ia facer de carácter eminente. Sí. A nosa sorpresa é cando no anexo á acta escribe: fixos a limpeza sobre todo onde hai establecementos de hostelería. Volverase a lavar de segundas e agora en sitios de novo. Unha vez máis, señor Cardeso, Espera. contolles vostede A ver. outra mentira No, aos vecinos. no. A día de hoxe, os A ver. contenedores siguen sin limpar. A ver, me deixas. Minte. Vostede, cando di que fixo a limpeza onde hai establecementos de hostelería. Minte. O único que fixo foi cambiar os contenedores a un establecemento de hostelería. E ten a cara de decir que se lavaron hasta por segunda vez. Sabe que contenedores se Oito. lavaron? Os que lavaron os veciños. No. A pregunta é a seguinte: que empresa vai limpiar os contenedores do lixo e cando? Vale. Así me gusta que faga esa pregunta. Eu Concisa. contesto, xa. É concisa. Víctor Reboredo, vosso nombre así, VR. Falado con el, o mismo que limpa en Negreira é que limpa a baña. Ben, cando vai limpiar? Escoita. Se tes un pouco de educación, escoita. Porque se queres, contesta ti todo e así xa acabamos antes. Que barbaridade, que non das aprendido en todo este tempo. Nin antes, nin agora. Pois se non queres. Estou dicindo, a mesma empresa que fixo Negreira, porque recollen os contenedores os traballadores da mancomunidade e detrás veñen eles. Estiveron en Negreira, fixeron algo da baña, rompeu a bomba. Escoita. E preguntámoslle a él, a Víctor Reboredo falei onte con él. Están aí para empezar outra vez o luns. Se van a empezar o luns ou non, non o sei. Pero empeza o luns porque tiña unha cita médica que se operou dunha operación tal. Nada máis. Con eso. Veremos se empezan o luns. Vale? Pode Sí, claro que sí. Teño que dicirte que volve a ter un erro a súa pregunta. É dicir, vostede afirma que os contenedores solo foron limpados que limparon os veciños, iso é unha falsedade. Xa falsedade. Debería formular as preguntas como esta. Pregunta nos restaurantes se limparon. Mire, Escoita, menciono os restaurantes, pero porque é vostede que ten unha cara. Pero que é unha cara de que, se foron ali a limpar. Os únicos que fixeron foi cambiaros de un local en concreto. Non foi de local. Vaya vostede comer un bacalao a baña e mire se os contenedores se limpiaron. Vaya comer un chuletón ao barro e pregunte mire se os contenedores se limparon. Se foi a brigada a limpalos. Foi a brigada. A brigada foi 2 veces a limpalos. Sí, home, sí. Pregúntalle á brigada. E a última vez que foi que vou dicir unha cousa. É como se non digo nada, decir, os contenedores teñen isto de contra. Entonces, para traerlos para limpar aquí e non andar levando para ali o tema do pistoloteo e todo isto, cambiáronos e traernos para aquí para poder limpiar. O mesmo que se fixo para Corneira e o mesmo que se fixo para outros sitios. O pasa que non che gusta. E seguro que agora, pasas unha semana ou pasa 15 días, estará outra vez sucio. Ben, perfecto.
porque nos Estes días unha procesadora de madeira aparece todo xiscado, Estes días unha procesadora de madeira produciu un vertido de aceite pola estrada de Covas a San Cibrán. Solicitamos a limpieza o antes posible da estrada de San Cibrán, xa que coa chuvia está se convertindo aquela nunha pista de patinaxe. É un robo. Sobre a Escola de Música, vostedes afirmaron, cando decidiron anular o proceso de licitación que estaba en marcha no momento en que rompiron o goberno, que de cara a nova temporada iban sacar unha nova licitación. Vimos que está en marcha a Escola de Música e queremos saber como se vai organizar. Pues ahora mesmo están con eso, ca licitación cunha particularidade que a finales de agosto, mediados, finales de agosto me parece, non? Douse de baixo un profesor da escola, por motivos profesionales, nada máis. O cargo que reformular toda a licitación. O sea, que está en proceso de licitación. Sí. Cantos alumnos hai inscritos a día de hoxe? Non o sei de memoria, pero buscando bien. Podemos decir, perdón. Parece moi curioso que nos preguntes pola Escola de Música Municipal e pela de Tradicional Bueno, esa parte. eu pregunto o que quero. Creo que está claro. A escola tradicional está funcionando, leva funcionando sin ningún problema desde fai moito tempo. A que leva un tempo que non está funcionando é a outra. Pero este ano mellorouse un pouco, Veremos a ver se mellora. A Escola de Música mellorouse, pero sacou... Pensei que decía... Sacaron máis actividades. A ver se mellora. Ben, traballar este ano mellora. Ben, eso é bo. Xa eses 2 anos de gloria... Eso é bo. Acaban de rematar a obra de conservación do lavadoiro da Fonte do Pazo en Cabanas. Antes de facer o proxecto, falou vostede con algún veciño, co presidente da Asociación de Veciños, para ver que é o que querían ali? A ver, estaba esperando por esa pregunta. Estaba preguntando porque é que vos dá noso e cuadriculados escuitares. Mira, primeiro vouche facer a invitación, se non foches ver, porque eu sei que estuve aquí, salía, incluso te meteche dentro dun portal para falar ali. Escoita. Primeiro que non vou ver as cousas, ahora reconoce que va a ver antes de, porque te lle prometeche, non vin aí o proxecto que lle prometeche, non sei que, aí, por un que dixo, mira, esa petición foi realizada e feita polos representantes da Asociación de Veciños. Foi solicitada polos representantes da Asociación de Veciños. O sea, o presidente... Os representantes da Asociación de Veciños de Cabanas. Suponse que o presidente é a voz dos veciños. Non tendrán os veciños en masa, que o Concello. E aquí fíxose o que eles solicitaron, contemplouse nunha solicitud, mandouse, veu aprobada, e se fixo eso. E xusto foron as dúas líneas, porque hai a línea 1 e a línea 2. A línea 1 era a limpieza do centro de terceira edad, do registro e centro de salud, e a línea 2 era o tema de lavadoiros, fontes, palcos e outra cousa. E aí foi metida esa... E vou dicir unha cousa, non sei se te deron a ti moitas queixas, a mí ninguna, alabanzas bastantes, do que era e do que é, do como estaba e do que está. E fago a invitación para que vayas verlo ali, e te recrees, e te sentes, e medites. Ben, ao ser un contrato menor, entendo que invitáronse 3 empresas, non? Que empresas se invitaron? Está no expediente. Ben, vostede coñecía esas empresas? Supoño que sí. Está no expediente. Xa, pero pregunto, supoño que se lles manda a invitación é que as coñece, non? Está no expediente. Coñecía as empresas? Ou mandou unha invitación ao que vía nas páxinas amarillas? Eu está no expediente. Me remito que está no expediente. Bueno, pero eu pregunto a vostede, coñecía as empresas? Eu me remito que está no expediente. Se queres contestar, que queres que che diga? Que se conozco a un, a outro. Conozco as 3 que fai a invitación. Ben, coñece as 3 empresas. Bien. Correcto, é o máis lóxico. 3 empresas que vostede coñece, invitas a facer un traballo no Concello. A empresa que asudican ao final é Faro Instalacións e Contratas. Sabe cantos empregados ten? Eu me remito eso. 2 empregados. Por lo tanto, o traballo subcontrátase. Entendes? Que, por certo, botar un tellado, bueno, pois, poñerlle mortero por ali ao lavadero, reservalo un pouco, 23.541 euros. Vamos a ver. Antonio, non lle parece algo exagerado? Mira, ahora, se eres ingeniero... No, eu pregúntolle. Escoítame. A ver, fai a pregunta, fai o que queres, pero que ao final, non sei, ti podesme dicir o que queiras. Fixo esa solicitud, mandouse a memoria de unha cousa da outra, revisárono os técnicos de aquí, revisárono os técnicos da Xunta, deron a axuda completa para as 2 líneas. Está aí,
está acabada, que se vai certificar, que me falta por unha parte que falta, creo que é a memoria, que vendrá hoxe ou mañán, e antes del día 30, que é pasado mañán, temos que justificar. Se ti consideras de que é tal, denuncia, que é o vosso estilo, denuncia. Señor alcalde, vostede considera, ainda que non sea ingeniero, como decían aí, que recebar un lavadeiro xa feito, botarlle un tellado que xa tiña, pero botarlle tella, recebar unha fonte, 23.541 euros. A título personal. A título nada. Yo me remito. Non lle parece... Pero vamos a ver, quen fixo a memoria dese proxecto? Non sei. Un técnico firmou, mandouse para lá. O visto bueno dos técnicos da Xunta, sí. Deron o visto bueno. Sí. Deron o visto bueno. O mesmo que fai os proxectos do Plan Marco ou do POS, dan o visto bueno. Porque dese estilo sei como funciona. A vostede non lle parece exagerado 23.000 euros, casi 24, por recebar un lavadero e botarlle un tellado? Pero ti sabes o que se fixo ali? Sí, home. Non sabes o que se fixo ali. Ali aproveitouse o que estaba. Recebouse por fora e púsoselle un tellado. 23.000 euros. A mellora sustancial. Parece unha boa xestión. Vai mirar ali o que se fixo. Se te parece boa tal, é o que se mandou. Se te parece boa... Pero é que xa sei que che doen os dentes. Que che doen os dentes. De verdad, parece mentira que sempre que estés podes mandar se queres o seprono tamén ali vigilar, a ver se está ben ou está mal. Ti ou teu compañeiro, manda-o. Porque é verdad, porque está aí para justificar. Eu queria facer dúas cuestións referentes a isto. Vos xestión sempre entrega cartos de subvencións do Concello da Baña, algo que vostedes nos 2 anos gloriosos do Concello do Pesado da Baña non o fixeron, que de feito perdían subvencións. E con respecto á pregunta, eu creo que preguntas persoais aquí no pleno se fagan no bar, aquí no pleno preguntas formais ao señor alcalde, non a de colegueo, personal, a ver que lle parece. Vostede pode opinar o que queira, pero recordo que non deixa de ser un membro máis desta corporación. Parece que a veces pensa que, non sei, que é un ente privilexiado ou algo, non o sei. En fin, no anterior pleno solicitamos un informe feito polo personal municipal responsable do programa de campamento sobre a valoración e o deseño das características da prestación do servicio do campamento, así como as incidencias detectadas de habelas. Seguimos esperando 2 meses despois. Adxuntouse, non se adxuntou nas preguntas? Non nos mandaron absolutamente nada. Dá a impresión de que non hai moitas ganas de traballar. Non está adxunto, vale. Pode non haber... Parece que sí que se vai adxuntar, pero non aparece. Luns. Vamos ter chollo para luns. Sí, colle cita a primeira. Varios pais cos nenos iban aos campamentos, preguntáronos en que fase estaba unha posible subvención que o Concello tramitou ou iba a tramitar para unha suposta devolución das tasas dos campamentos. O Concello parece ser que lles dou a firmar un papel con uns trámites. O certo é que non me superon explicar, eles mesmos non sabían o que era. A pregunta que fixo... Varios pais nos comentaron que no campamento que lle daban a firmar un documento que polo que lle explicaron ali era para solicitar algún tipo de subvención co fin de devolverlle as tasas. No campamento non se mandou a firmar aos pais nada máis que a entrada e a saída dos nenos. Ben, non se lles mandou firmar ningún tipo de... É certo que houve varios pais que viñeron aquí a cubrir un papel porque tiñan eles unha especie de subvención que solicitarían eles a nivel personal e que se lles mandou o justificante de pago e todo a nivel de tesorería que o gestionou a tesoreira, non se gestionou nin sequera dentro do departamento. Non sería para o bono. Claro, sí, pero non desde o campamento. Pero non no campamento se lle mandou firmar nada, non? No campamento só se firmaba a entrada e a saída. Os pais, é verdad, que o que di ali con bono, debía haber un tipo bono... Vale, era para comentar, porque foi unha cousa que nos comentaron, tampouco nos sabían, por eso nos preguntaron, porque non sabían realmente o que era. Pero cando se xa así, dixes pais que nos chaman aquí a Sí, xa lle dixen, pero bueno, non quixeron facer o trámite desa maneira, como nos representamos tamén os veciños, pois aproveitamos e preguntamos. Eu pregunto o que me comentaron estes pais. O que pregunto é para ter unha aclaración do que era. Eu non vou creer tampouco todo o que me din por aí, por eso vimos aquí ao pleno a preguntar as cousas das cales non temos coñecemento. O comenzo do curso escolar, tras os continuos problemas no transporte, solicitar... Perdona, está aí o señor alcalde para decir... Un momento. Vale, se che dou permiso, perfecto. Respecto á pregunta esta, se antes esta non vou facer ilusións a eles hasta feita.
Calquer veciño ou veciña pode solicitar a través de servicios sociais que lle devolvan unhas tasas se ten un informe social, creo que é ao que se refire vostede. O que pasa é que creo que escutou Cantos de Xarea e non soubo plasmar nese papel, ou a persoa que lo escribe non soubo plasmar ben esa pregunta. Eu creo que se refire a unha persoa que ve os servicios sociais a pedir algo relacionado ca súa condición de veciño que necesitaba un informe social. Creo que, como ben dixo o alcalde, hai problemas persoais que non se deben, ou asuntos persoais, máis ben, que non se deben mencionar no... Eu non falei deso, nin preguntei eso. Está ben a súa letanía, pero non ten nada que ver con todo. En fin, ao comezo do curso escolar, tras os continuos problemas no transporte, solicitamos ao Concello unha reunión con a empresa Monbús, con mobilidade, coa comunidade educativa e representantes municipais. Seguimos esperando unha resposta a ese escrito. En fin, veselle que non teñen moita intención de contestar as nosas preguntas ou cuestións. O pasado luns comenzaron as novas rutas de transporte escolar. Boa pregunta. O pasado luns comenzaron as novas rutas, déixame falar. O pasado luns comenzaron as novas rutas de transporte escolar cos que se pretendía rematar cos atrasos as horas de chegada dos alumnos ás clases. Pero vemos que a problemática continúa. Hoxe mesmo volven a chegar tarde os autobuses. Solicitamos unha maior implicación polo Concello para intentar solucionar dunha vez por todas esta problemática. Hoxe os autobuses non chegaron tarde. É que, vamos, ademais falamos o alcalde máis eu. Se le chega información vostede... Santonio. Vou pedir un pouco de cordura. De cordura. Solamente te vou pedir cordura, si queres. Si queres politizar todo, porque é teu estilo. O teu estilo é ese. É ese. E te vou dicir por qué. En primeiro lugar, este equipo de goberno en todo momento se puso en contacto, tanto co colexio, ca dirección, ca AMPA, con todas as familias, é o apoio necesario. Estou falando do CPI de San Vicente. CPI de San Vicente polo transporte, polos autobuses, como un bus e toda a historia. Ben, os xoves estivemos ali. Falamos ca directora. En ese momento, chamando, despois de acabar ali a manifestación, chamou o jefe territorial para decir que ese mismo día, ese xoves, que iban a entregar ali a nova ruta para dar autorización. Bueno, remitiron ao colexio, deron o visto bueno, mandouse para lá para autorizar e anunciaron con antelación, uns días antes, dixen mandar para anunciar con antelación, posto en funcionamento 26. Hoxe, a concelleira e eu estivemos ali, estivemos facendo unha labor tamén para aquelas familias máis con escasos recursos para entregar de material escolar, mochilas e todo eso, e lle preguntamos por isto. Palabras textuales. Mellorouse un 97%. Hoxe, a única ruta que chegou tarde foron 2 minutos. 2 minutos. Daquela chegaron 2 minutos. Non como diste. Non como diste, 2 minutos a chegar en hora. E dixo el, 2 minutos non é nada, porque o intervalo é, supoño que 2 minutos para entrar na clase, 2 minutos para chegar ao traballo, 2 minutos, porque, oye, se queres fiar fino, pero estaban representantes da AMPA ali, e incluso estaban sacando as banderolas e todas as pancartas, e dixen, bueno, por fin, vai regularizándose, collendo normalidade, e de que hai uns pequeniños flecos, e comentaron, bueno, isto non ten importancia porque son 2 minutos que lle pasa a calquera. Hombre, entón non tamén te digo unha cousa, se fai iso, ponte ali de guardia. Ponte ali de guardia, calculas ti. Outra cousa é se vides ti, bueno, pues viñeron con 10 minutos, viñeron con 15 minutos. Entonces é iso. Que che estou dicindo con eso? Que está collendo a normalidade que queremos que se colla. Que queremos que se colla. Iso é o que buscamos. E desde aquí, todo, en contacto directo, non solamente con o CIE de Monbús, e con outro, con responsables de Monbús, cos dous que hai agora, ca Consellería, con Jefatura Territorial e ca Dirección do Colexio. Ben, é porque non se nos contestou o escrito que presentamos. Pero se foches a todas as reunións que ti non convocachen, no primer trimestre do ano pasado non convocachen ninguna reunión, e levábamos convocados, participaches, oítame, déxame falar. Así funcionan os da transparencia. Si te estamos contestando ao día seguinte, transparencia. Non politice, non intenten meter basura onde non hai. Basura hai nos contenedores. Basura, que estás, a túa cara é así. É vergonzoso como queres meter. Basura hai nos contenedores que están sin limpar. E aí dá o desconocimento do que tes.
de que se por 2 minutos queres vir plantar aquí un problema, Non planto ningún problema. Home. Digo os problemas que hai. pero que me diste a mí do problema se estuveches dun ano entero sin facer unha gestión por unha parada de 2 rapaces. Sabe que hubo un autobús tamén que se abriou, que tuveron que os pais recoller os nenos. Eu se che digo, estou che dicindo palabras textuales da Eu directora. o que lle solicito é un rogo é unha maior implicación por parte no Concello. Maior, Pero é que 100%. Estou falando co alcalde, teño un poquinho de educación. Educación na teste, Antonio. Na teste, sacar temas que non tes datos concretos do que está pasando luns, martes e miércoles. Solamente martes habería no autocar, non se por recoller os rapaces. E hoxe dixaches que chegaron tarde. Atraso, que lle chama atraso? A 2 minutos. Ahora, porque te dixen eu 2 minutos. Vergonza che daría. Non me dá ninguna. Os rapaces que non te teñen que implicas chegar para nada. con tempo suficiente Ni unha reunión co jefe territorial. E non que anden despois os autobuses con excesos de velocidade para cumprir os tempos. Vale. Eso non me vou meter onde non e non hai moito máis. Este grupo de goberno vai estar sempre ao servizo das veciños, intentando que se mellore ese servizo. E digolle que se esforce un pouco máis as preguntas, señor Pereira, que esfórcese vostede en contestalas. Acaballe de marchar do partido. E contestalas en tempo. A ver, vai quedar vostede solo, ao final. A contestalas en tempo. Esforces un pouquinho, O que non pode decir é que non hai implicación, vai a mirar un pouco, fale ca claro. directora, que lle están marchando, señor Pereira. Díxenlle, eu non dixen que non había implicación, eu solicitolle máis. Iso, que non había implicación. Solicitámoslle unha maior implicación, o que dixen. Unha maior implicación. Iso quer dizer que non fixamos Hai unha nada. falta de implicación por parte do grupo de goberno. Escoite, se non miro na acta, porque a acta vai clavada, xa verá. Esforcese, señor Pereira, que lle están marchando. Revise. Acabaste pola tua parte, dámolle a intervención a Mónica. Vou ser breve, vou facer unha serie de rogos, unha serie de preguntas e unhas propostas. Bueno, vou cambiar un pouco a orde. Eu tamén quería manifestar un pouco o tema de Monbús, porque é preocupante. Bueno, alégrome de que efectivamente, si eu falei con algunhas familias de que estes 2 días que levan parece ser que a cousa que está ben. Pero bueno, creo que como todos, como Concello, os distintos concellos debemos estar alerta, porque non só pasa na Baña, é dicir, hai protestas en Negreira, en Vedra, hoxe salía en Negreira que tiveron varios problemas, incluso en propio Santiago. Teño casos de rapaces que van ao cole en Santiago que escollen un bus e que os deixan tirados na parada. Creo que debemos de estar un pouco alerta e creo que todos debemos de instar a Xunta, é unha concesión que ten unhas características e que ten que cumprir. E se non ten que cumprir, pois lle terán que poñer as medidas disciplinarias e que procedan. Eu creo que todos aún debemos de facelo. Despois, tamén quería facer referencia á limpeza das estradas. Bueno, é dicir, desde o Concello debemos instar aos diferentes órganos supramunicipais, a sexa a Deputación, a Xunta ou o Goberno Central, que promova tarefas de limpeza das vías públicas como medida preventiva. Bueno, no noso caso, e poño un exemplo, a C444 foi limpada a finais de agosto. Entonces, bueno, houve un verán moi seco, con alto risco de incendios, as silvas e as xestas en moitos lugares ocupaban as beiravías. Entonces, bueno, creo que as institucións temos que dar exemplo. Nós solicitamos a veciñanza que manteña as súas fincas limpas e despois nós como institución temos as carreteras como as temos. E despois, xa se sabe que non se pode ir fumando no coche, pero bueno, unha cabicha tírala e a desfeita que podía xerar. Entonces eu creo que nós como goberno municipal neste caso, debemos de insistir por activa e por pasiva a que se limpen as estradas asiduamente. É dicir, creo que debería de ser o correcto na primavera e inicios de verán. Este ano a verdad que foi un pouco escandaloso. Nalgúns tramos era... Se me permites un ciso en eso, estou totalmente de acordo, non é que este de acordo, é que reiterei varias veces, non solamente a 546, que a mesma empresa que empezou a limpar desde Bertamiráns hacia aquí foi pola 546. Bien, a empresa romperonlle despois creo que a desbrozadores, e claro, eu vía pasar o tempo, é o que fi Mónica. Estábamos en agosto, hacia finales, ou xa a final, porque aquí limparon a principios deste mes de setembro. Mandaron automáticamente unha empresa, e teño que dicilo, foi moi tarde, despois de reiteralo varias veces, pero tamén a limpeza que fixeron foi exhaustiva e boa. Pero claro, foi a finales xa, con problema de que non pasou nada, pero podía pasar hasta nos incendios. Totalmente de acordo. Que en eso, este ano viñaron tarde, outros anos viñaron moito máis. Se me deixa a min contestarlle o de Monbús, bueno, é decidir, pero encántame como fai a pregunta, que é certo que todos debemos estar a remar na mesma dirección. Este grupo de goberno podemos ter defectos, pero
de estar ao lado dos nenos e de ir ali á consellería e de chamar continuamente, vostede sabe que Sí, é sí, así. sí. Entón, hai que estar atentos e evidentemente a Xunta de Galicia ten que a Monbus ten que cumplir o acordo ou o contrato que a Xunta de Galicia. É un problema que non é só aquí na Baña, senón en moitos lados, pero nós temos que cinguirnos a Baña e exixir que se cumpla. E neso estamos. É normal porque de todas estas incumplimentos, calquera excusa que se poña agora, só tomamos a cachondeo. Se un día era pola porta, outro día era polo retraso, outro día era pola avería, outro día... Chega un momento que xa non creíase en todo eso. Esperemos que con esta posta en marcha da nova ruta, tamén cos autobuses seminovos ou novos, eu non digo que sean novos todos, seminovos, con eso non digo que non poden tamén a avería, pero poden telas, pero a ver se buscamos a normalidade. No obstante, vamos estar en alerta, Só digo. Tamén, bueno, gustaríame pedirvos, e tamén entendo que hoxe tras aprobar definitivamente o orzamento xeral, que se proceda ao ingreso dos 8.000 euros que se lle debedan á Fundación de Persoas con Discapacidade Intelectual Valde Barcala, que iso sea unha das prioridades a ter en conta en riba da mesa. Na página do Facebook do Concello, bueno, infórmase de diferentes festas e de diferentes eventos do noso Concello. Pero non se fixo referencia á iniciativa da Asociación Afonso Eanes, que se sabedes que está formada por moita xente do Concello da Baña, e Sonterra, que tamén é unha asociación barcalesa, que nesta ocasión, bueno, procederon o pasado domingo a recollida de refugallos no tramo do río que pasa xunto á área recreativa Agra de Chans. Creo que é unha moi boa iniciativa que sería interesante dala a coñecer, así que se pasou... Nese caso foi porque eles non nos enviaron. Claro, explícoche. Eu tamén formo parte da Afonso Eanes. A min esa iniciativa evidentemente é loable e sí que se podería publicar sin ningún problema, pero cando fixemos a primeira publicación xa dixemos que calquer comisión, asociación, colectivo que se poña en contacto con nós, que nós publicaremos. Non vamos a coller unha noticia e publicala sin permiso deles, pero eu vou comentar se vostede tamén comenta, se están interesados en que agora fagamos a publicación igual que facemos o do fútbol, que facemos tal, encantados de utilizar o Facebook municipal, as redes sociais e a web municipal para darlle promoción a estas actividades, como digo, moi loables e que son moi positivas para a veciñanza, claro. Bueno, despois tamén outro robo, en canto ao tema do cole, eu si, bueno, falei ca directora e efectivamente ela me puxo ao corrente de que viñeran as arquitectas, a parte que foron chicas arquitectas, e que fixeran as medicións pertinentes. Entonces, bueno, creo que sería bo, pois, meterlle un pouco de caña, entre comillas, a xeratura territorial, porque se han de poder ser as obras pois no verán que ven, porque evidentemente van a ter que executar nun período non lectivo, porque o tempo pasa e, bueno, si que urxe a cometer esas obras. Non o dubide. Se pode ser en Nadal, mellor que en verán. Vale. Ora, en canto ás preguntas, como xa se comentou, nos profesores da Escola de Música, bueno, foise voluntariamente. Gostaríame saber, mentras que non se resolve a licitación, quen será o encargado ou a encargada de impartir as clases da especialidade que daba este traballador. Entran dentro da licitación que se... Entón, hasta que non se resolva a licitación non vai haber clases desa especialidade. Desa especialidade non. A verdade que a outra especialidade, outro mestre, sí que se vai a empezar a impartir pois xa este mes de outubro cando empece, esa especialidade metiuse ora no último momento na licitación porque nos dixo a finales de mes. E cando está previsto que se resolva máis ou menos esa licitación? Canto antes, hai que sacarla xa. Xa. Vale. Urgencia que está na licitación. Sí, claro, é que... De todas formas non se pode esperar antes motivos obvios. Sí, eu explicoche o prego de administrativas e o prego de técnicas xa están. Durante o día de mañán contamos con subir toda a información á plataforma de contratos do sector público. É un procedimento de actos simplificado sumario 250 da lei de contratos. Un mes. Vale. E que outras, xa falando de licitación, que outros servicios tendes previsto licitar xa? Entendo que madrugadores, polo que se comentou. Madrugadores, conciliación distinta ao... Sí, conciliación Nadal, conciliación... Sí, distinta ao período de verán. Escola de teatro. Escola de teatro, é que son 6, fixemos un lote de... O sea, unha licitación de 6 lotes. Axencia de lectura, aula de informática, e falta un. Están madrugadores, escola de teatro, escola, o sea, aula de informática. Están todos. Son 6. Sí. É un lote de para actividades que íbamos a facer ora en novembro.
Vale. de igualdade, Vale, hora 90. perfecto. Nos decretos que se nos presentan figura a adxudicación do contrato menor do servicio de redacción do plan de autoprotección da Escola Municipal de Lañas. Entendo que é para Lañas, pero despois, máis adiante, aparece o punto de atención á infancia. Entonces, Porque aí foi un... Perdón. claro, non entendo para quen é o plan. Porque- Entendo que é para o pai. No, É para Lañas. É para Lañas, Pois pero aparece o pai tamén mencionado. porque eles cando Equivocaron. fixeron vale. meteron a solicitud polo rexistro, Vale. equivocaronse. Vale, entonces é de Lañas. É de Lañas, Vale, pois aí habería que corregir. Sí, pero, o sea, poñámonos en contacto con eles, supoño que mandaron Só mandaron a a ratificación. rectificación. A de protección de Río dos Ángeles. Vale, despois tamén me comenta que hai un tramo da estrada entre Rial e a parroquia de Broño que está moi mal estado, pero o problema é que non sabemos, non me saben dicir ese tramo de quen é, se é do Concello da Baña ou do Concello de Negreira. Hai un trociño- Son como 100 metros. Hai un trociño que non se É que está moi mal. O 100 metros son nosos, e o resto creo que pasa a ser da pena, non? Creo que a partir do Regueiro. Pero que sí, o regueiro este, entonces ese o que está mal de quen é? É noso. Pois está peor é o noso, que É o vimos noso. que está Pois, legal, sí. solicitar se Porque, podemos bueno, xa foi No, tirado no, toda vez sí. e non se completou. facer ali un arranxiño. Pero bueno, ali a divisoria, creo que se medín todos os lugareños son É o río. o regato aquel que hai ali. Claro, pero- Claro, pero a Negreira, cando a Maña corta e non chega ali, e a Baña cando a Maña tampouco, entonces parece ser que está prácticamente Isto vai pasar intransitable. agora cando van a facer a actuación, que fixeron a limpieza ali, outro día viñeron de Covas, si chegaba a Covas hasta o cruce, si chegaba Claro, aí está. a Casa da Botana. E ali hai uns metros que son de Negreira, é dicir, o linde. A ver, é como desde aquí a porta dali. Pero habrá que chegar ao final, non dá. É dicir, se deixamos irá dividirnos. Non, pero sí, hai que ver. Despois, bueno, tamén me gustaría mencionar que, bueno, a subida que hai desde Nantón ao Barro, hai unha serie de, hai un tramo, sobre todo na subida, que hai bastantes baches na parte central. Bueno, se se poidera acondicionar un mínimo. E tamén incluso hai un medio eucalipto que caiu pequeno, que claro, se coincidimos un coche de subida e outro de baixada, sí que é certo que te lo comes, vale? E despois, para finalizar, quería facer, bueno, nada, 3 propostas. Bueno, vin que o Concello de Baña se vai acoller ao programa Cuidados Porta a Porta da Xunta de Galicia, que vai a chegar a Baña entre os días 18 e 21 de outubro. Entonces quería saber, bueno, cantas persoas ou se saben, canta xente se anotou ou se leva anotada, non? É que a miña proposta é que sería útil que promover o desplazamento deses maiores, porque eso vais a facer no pabellón, polo que vin. Claro, eu entendo que hai maiores que non están en condicións de chegarse a Baño, que lle sea moi complicado. Se barallar unha idea de poder desprazalos, sobre todo se son poucos, que incluso non sei se pode facer ca furgoneta municipal ou con algún ou co coche propio do concello, non? E vinculado con esta acción, vin que, bueno, os eidos a valorar que son podoloxía e audioloxía, que, bueno, máis ou menos entendo que valen, ven aí unha persona e os valora, e supoño que estimulación cognitiva é valoración. Claro, quero saber se unha vez que se fagan esas valoracións se van usar esos datos, e propoño que se fagan actividades para promover a estimulación cognitiva nas parroquias. Sei que se fai con algúns usuarios de axuda no fogar, pero creo que é clave a prevención. E non se está facendo nada con persoas pois, de 55 a 60 anos, por exemplo, e cada vez os datos nos din que a detección do deterioro cognitivo é a idades máis temperás. Entonces, podemos usar, xa que ven a facer esa valoración, usar eses datos no noso proveito. É unha proposta. En relación con isto, Mónica e todos os concelleiros e concelleiras, vamos a ver, no programa este Porta a Porta, na entrevista e na relación que eu mantuve con política social, fijáronse estes 4 días. Traen unha plataforma, estuvemos mirando de poñela aí, pero por medo a que queden non vai ser... Ali hai servicios, se chove, pois teñen onde cobijarse ou esperar. Bueno, aconsellaron os técnicos que viñeron, van salir a plataforma, que vai sacar o posto para baixar aquilo. Son 4 días, pero van vir ao fío do que ti decías, promover a primeira cita, nós depois unha segunda para aquela xente que ao mellor non se pode acercar, porque antes de final de ano teñen previsto vir outra vez, e a principio a terceira é en febreiro. Esas son as 3 fechas que me deron. Agora en outubro, antes de final de ano, é febreiro. E a idea era ir rotando polo Concello.
E a idea é ir, unha parte vai por aquí e outra parte mellor poñela, por exemplo, no pabellón de Arañas para que a zona de baixo. É dicir, para que non teñan que andar desplazando sobre Trito Sen de Fio Pan. Trito Sen de chegar a banda, por exemplo, é un rollo. Esa é a... Vale. A Xunta de Galicia promove un proxecto de compra pública, bueno, un proxecto denominado Aldeas Intelixentes, que é un proxecto de compra pública de innovación que está promovido polo AGADER para desenvolver solucións innovadoras que permitan impulsar e recuperar núcleos rurais, creando unha rede de aldeas modelo aproveitando o seu potencial. Bueno, no 2021, cando era concelleira, acompañada pola técnico de desenvolvemento rural, acudimos a unha destas presentacións na Cidade da Cultura. E bueno, así que nos concluímos que na Baña podría haber algunha aldea que fora susceptible de acollerse a algún destes proxectos. Evidentemente é moi complexo presentar o proxecto, pero creo que sería bo facer o seguimento. De feito, hai unha reunión o 7 de outubro ou algo así, creo recordar, que sería bo facer un seguimento e porque non animarse a facer algún proxecto, porque iso ora a través dos Next Generation vai haber axudas, e nós sí que temos algunha aldea que se... Pero entrará niso? Sí, preguntado yo a Lola, pero sí. Home, entran algunhas de... Hai a proposta que ti comentas, elevouse arriba, os técnicos da Xunta estuveron vendo núcleos, e hai 3 ou 4 propostas que nos van a vir a presentar, donde coincide perfectamente ou colle todos os parámetros para reunir as condicións de... Porque me parece superinteresante, aparte é unha forma de dar de salida ás nosas aldeas, esa que estamos tan preto de Santiago, ben comunicados, pois bueno. E despois, xa para finalizar, o Concello da Baña, bueno, ten moita poboación maior, son a realidade, e moita dela vive soa. Entonces, bueno, a proposta que fago é que desde servicios sociais se faga unha listaxe, que entendo que xa hai, daquelas persoas que viven soas, e se organice dentro do programa de voluntariado que temos, unha titorización dos voluntarios ou voluntarios que estén interesados, porque eu sei que hai xente que está interesada, destas persoas promovendo que se faga iso, algunha actividade titorizada, pois sexa un paseo, que vayan contar uns contos, unha conversa, unha saída, non? Creo que sería é un proxecto, bueno, bonito, e eu sei que hai xente interesada en ser voluntaria. Entón, bueno, é outra proposta que... Sí, o plan de voluntariado ten un apartado xa deso, eu xa chamei a consellería antes do verano, en xullo, para facer unha formación. Eles, ao parecer, non mandan a formación que mandaban antes, agora creo que xa non a mandan eles, según me comentan, entón temos que facelo nós. O plan está aprobado, está subido a web desde xa e vai empezar a funcionar canto antes. Así que lle temos que dar prioridade á formación, porque non é o mismo a formación de voluntariado para deportes que para estar con xente maior. Eu creo que é moi interesante e sí que intentaremos facer polo menos. No, pero concretamente onte, saliu no Dora publicado a Orden de Política Social, donde pon o tema de voluntariado interxeracional, ten varias líneas. O tema que dice para dar contos, para ter un tema turístico, que en ese aspecto, porque son fondos europeos. Claro. Entonces, a través de aí, pues, estamos revisando a... Pero saliu onte no Dora, Non o vin, pero... Sí, saliu onte, ainda tampouco a lin, pero sí que está aí pendiente de revisar pero para ver se saliu pode onte. adaptar ao Concello. Bueno, pois nada máis. Bueno, Moi bien. sin máis, levantamos a sesión entonces.